Unha inspección técnica en profundidade determinará o estado real das pasarelas peonís de madeira da Illa do Cobo. Tras unha primeira revisión na que se detectou presenza de fungos de pudrición, o Concello puxo en marcha esta actuación para un estudo máis detallado. Ahora mismo estáse facendo un estudo con resistógrafo. Con este estudo se vai ver a ver que grado de resistencia mantén a pasarela. Tamén se vai medir a humedade que teñen e a partir de aquí se vai saber que partes están afectadas e cales non, tanto por fungos de pudrición como por insectos xilófagos. Con estes datos, a empresa elaborará un informe de resultados. Ademais de estudar o presente destas pasarelas, analizando o alcance dos danos, determinará tamén o seu futuro, propoñendo os métodos de reparación. Entón, eles van ver se hai un patrón definido nas tres pasarelas e a partir de aquí, pois eso, miraremos se é un problema de deseño das pasarelas ou se é porque a madeira en Galiza pois é o que ten, que non é funciona ben, pero ten eso, aquí os xilófagos e os fungos pois teñen bastante importancia. Mentres non se coñece a conclusión do informe, as pasarelas continuarán pechadas. Levan así dende Semana Santa e, aínda que o Concello intentará acurtar os prazos, non hai data para que volvan estar en uso. É por urxencia, canto antes o teñamos, antes poderemos decidir cal vai ser a actuación final. Fago un chamamento aos cidadáns que veñen a pasear, pois que non se salten en principio non tenen problemas así que poidan surxir un problema así de repente, pero sí que aconsellamos que non pase. Esta actuación foi adxudicada por un importe de case 2.400 euros. A revisión na Illa do Cobo enmárcase dentro dun macroestudo xeral encargado polo Concello de Pontevedra, valorado en preto de 300.000 euros para avaliar a seguridade de preto de 700 estruturas de todo o municipio, incluindo pontes, viadutos, pasarelas, torretas e aparcadoiros.